Son Arturo e anduve 15 anos ao Gran Sol. Empecé no ano 83 como mariñeiro e despois tuve a suerte de ir de patrón de costa para un barco inglés, o Mar Tigre. Ao Gran Sol anduve a pesca do palangre. O palangre pesca con anzuelo. Era bastante dura. Estábamos traballando ali no norte de Irlanda, nos plantou lume na máquina, entón quedamos sin goberno, quedamos sin nada. Estuvemos bastante mal tempo, estou me referindo a Forza 8, Forza 9 de tempo. Estaba un barco ao noso lado e intentou darnos remolque, pero o remolque rompiu por 2 veces. Entón nós fomos a deriva, ventos do sur, fomos a deriva hacia norte. Entón, a madrugada xa levamos nos 4 días xa a deriva, estábamos aproximadamente a 2 millas da costa escocesa. Aí ven unha patrullera inglesa e nos dou o remolque, facilitou o barco que nos estaba ali acompañando e facilitou unha estacha e nos levou do remolque para Quilebeis, que era o puerto que habitualmente solíamos ir. Estaba en Irlanda do Sur, ali na baía de Donegal. Cando era rapaz, eu cando vía un barco así de arrastre grande, sempre lle dicía, cando sea grande, he de andar un barco deses. Me dicía o pai, tens que aprender moito, porque tens que aprender a marcar, que ti non sabes unha marca, porque daquela non había aparatos como é hoxe. Desde pequeno xa empecé como pai, xa con 13 anos, ainda non cumpría os 14, empecé xa con el. Estuve hasta que fui para a vida militar, hasta os 19, case a punto de cumprir os 20 anos. Que daquela decían, cando vas para a vida militar, faste un home. Eu penso que se fai máis un home no mar. O meu pai sempre tuvo barco, eu creo que a experiencia da miña vida como pai foi a máis bonita que un fillo pode vivir. Porque eu aprendín como pai, aprendín o que é a vida do mar, a vida en total. Porque eu sempre dicía, non, tes a ilusión, cando chegaba a terra, sempre andín a pescar con ele. E tes a ilusión de pescar máis, claro. Eu dicía, mira que aquele barco pescou tanto e tal. Ele sempre metía unha bronca. Eu dicía, ti tes que mirar o teu, nunca tes que mirar o que pescan os demais. Porque cada un come do seu. E ti non te importa o que pescan os demais. Eso para min era moi importante, porque cando levei a cabo toda a miña vida, mentre anduve ao Gran Sol ou noutros barcos, porque eu sempre miraba o que eu producía, o que eu facía, nunca estaba pensando no que fan os demais, sempre en mí mismo. Entón, para min que foi un éxito da miña vida. Un dos éxitos como patrón e como persona tamén. Para min o Gran Sol era unha ilusión que tiña desde rapaz de ir en barcos de pesca de máis porte. Foi un soño, non? Eu realmente ando ben ao mar e cheguei á jubilación sin darme conta, porque o meu traballo me gostou desde sempre, desde pequeno, non? Antes, cando un era rapaz, pois levábanche, tiñas falta uns zapatos, dun pantalón, ou que veía unha festiña, igual unha festa, por exemplo, a festa aquí de Fisterra do Cristo, ou outra festa, ou a do Carme. Entón, que teus pais, meña, se queres uns zapatos ou unha roupa, hai que ir a ganar para ela. Entón, ibas con teu pai e pescabas a parte, que chamaban a parte, non? O peixe que eu pescaba, pois era para min. Era para cobraba, eu vendíase con outro pescado, pesábase, e esses cartiños pois eran para axudar na casa, para comprar a roupa para min, os zapatos e tal. Os caprichos que tuveras, vai. Sempre tiñan estas cousas a xente de antes. Se queres algo, hai que ganalo. Non te van a dar así pola cara bonita, vai. Para min o mar é a vida, porque eu creo que sin mar non podría estar. Para min o mar foi unha cousa que sempre me dou traballo, doume satisfaccións e doume moita alegría estar ao lado del.